No gaña a tua aldea, hai carto, non? Hai cartos, piño, hai cartos. E hai botes. peseta. Hai un bote que vai ir medrando, 500 a 500 euros cada programa. Imos chegar a ter un bote bastante importante. Temos moitos concursantes que saben moito, outros que non tanto, que veñen a pasalo ben. Pero imos dar cartos, Nós non somos como Paco Lodeiro. Nós imos dar cartos, Xa xerando polémica. Bueno, pois se non tiñades abondo con Duarte na Hora Galega, seguiredes disfrutando dela aquí e tamén os fins de semana en Gaña a túa aldea. Duarte, noraboa, tío, mereces, meu rei. Toda a merda, meu home. Nós hoxe fomos contigo, claro, de promoción por aí do teu novo programa. Achegámonos ata a Radio Galega e tamén o pasas ben por aí non só no noso programa. Pasámolo ben, pasámolo ben. Moi ben. A ver, ao traxe que che dixen. Sí. Isto, a ver. Moi ben, Está limpo. botaches medio litro da colonia que che dixen tamén. Tamén. Hoxe vimos Hoxe vimos a Radio Galega, a promocionar o mellor concurso da historia da televisión en España. que se vai emitir Na televisión de Galicia. desde Este fin de semana, sábados e domingos ás 8. e espera por nós No gaña a túa aldea. Kiko Novoa, corre, corre que entramos en directo agora. Corre. Duarte Galván, benvido a Galicia por diante, moi bons días. Querido Kiko, moi boas a toda a xente que nos escoita e, sobre todo, grazas por abrirnos as vosas portas, os vosos oídos e a vosa aventura tamén, non? Cuidado que Emilio Uy, Quintín, Duarte, que dime. este que temos un espontáneo. Pregúntalle. Hola, que tal? Bos días. Dime, Pregúntalle se sabe xa a que hora é o programa. Ah, vale. Que día. Vale. Sí. Hora e día. Hora e día. Tú te lo claro. Sí. Kiko, teño que decir que xa se me olvidaba. Sábados e domingos Sí. ás 8, non? Ás 8. Como ves o rapaz? Un traxazo. No, non vamos ao barato, no programa. Aí hai pastuquis. Eu vou á radio de traxe, como se fora a tele. Bueno, aquí claro, que realmente isto é un pouco todo, non? É máis Sí. bonito este plató que moitos da televisión. Por favor. A ver, Que acaba de dicir o Duarte que máis chulo o estudio este que algúns da tele. Pero se traballas na tele, Dios mío. Porque, pois por furor, polo supermartes, por todo aquele... Está soando, teño que entrar. Outra vez que llegue aquí. No, pero seguide, vos seguide. É que está sudando o rapaz. perdón. En Está, pantalla sí, quedas sí, ben. está. A ver, agora sí. Así estou Que ben. día? Os sábados e os domingos ás 8. No? Se Dios quere. Se Dios quere, se non quere vamos a intentar que tamén. Moi ben. Moi ben. Estaba nervioso, Emilio. Home, tiven que entrar. Mira como me quedou o puño de secarche o suor. Estaba nervioso, moi ben, pero estou nervioso, Xa está, non? Xa acabamos. Xa acabamos. Collo o micro. Que? Toma o móvil. Adéstrate como presentador. Duarte Galván, gaña a túa aldea, compañeiro. Imos alá. Querido Diego Viaño, Vamos. primeira pregunta. Veña. Cal é o río que separa Galicia de Portugal? O Sil, o Tambre? Va, esa é fácil, o río Miño, veña, va. Xa sin ler as opcións. Home. Resposta correcta. Onde está a única praia de area negra non volcánica, ollo, do mundo? Do mundo. Do mundo. Laxe, Cedeira ou Sanxenxo? Buf. Cedeira. Resposta correcta. Cantos concellos ten a provincia de Pontevedra? 57, 48 ou 61? 57 agora. 61. A resposta é correcta. O bote para o noso amigo Diego Viaño, 10.000 euros que non vai levar. Moitas gracias.